A Guerra das Galaxias chegou ás rúas de Compostela. O enfrontamento entre as forzas imperiais e os rebeldes culminou fronte á Catedral de Santiago. David Espiño. Pois sí, é que hai hoxe exactamente 30 anos que se estreou O Imperio Contraataca e os seguidores da saga Star Wars decidiron celebralo hoxe aquí en Santiago cun desfile das tropas imperiais. Nel participaron máis de 300 persoas disfrazadas, aguantando a bastante calor que fixo hoxe aquí en Santiago, pero ademais milleiros de persoas seguiron o desfile polas rúas da zona bella de Santiago polas que transcurriu. O acto rematou aquí na Praza do Obradoiro, como ben dicides, e aquí tamén vivimos un dos mellores momentos. Por vez primeira, poidemos escoitar a marcha imperial interpretada polas gaitas galegas. Día grande pro Imperio. Os cabaleiros Jedi foron exterminados e Compostela, o campo de estrelas, caen mans das tropas imperiais. O desfile dos que se pasaron ao lado escuro convértese nunha demostración de poder sen precedentes. Corren malos tempos pros partidarios da República. Ven de Yagua dos personaxes máis pequeniños, porque pintalo de verde non me parecía apropiado, entonces de Yoda pues non o quixen traer. Así se celebraron os 30 anos da estrea do Imperio Contraataca. Para os organizadores, un éxito. Estaba todo cheo, a xente moi ben, unha resposta ciudadana boísima, moitísima xente que viu tanto disfrazada como de calle para ver o desfile, foi incrível. O desfile remata no Obradoiro, centos de clóns en formación e Darth Vader pasando revista ás tropas. Fai medo, pero non teman. Entre o público ense berros de Viva a República. Os rebeldes son poucos, pero traballan sen descanso para acabar co Imperio.